Benvidos a un novo evento de Playbéricos, o 30 xa despois de case 5 anos de emisión. Estamos de feito de aniversario o mes que ven. Chámome Santiago Fouz Hernández, traballo na Universidade de Durham, no Reino Unido, e con Esther Jimeno Ugalde, a quen escoitarán ao final do evento da Universidade Pompeu Fabra. Cofundei esta iniciativa de presentación virtual de novidades editoriais no campo dos estudos ibéricos, como digo, xa fai 5 anos. Hoxe marcamos, ademais, cuns días de retraso, o Día das Letras Galegas, con este especial de estudos galegos, 3 anos despois do que foi o noso evento máis popular en 2023, outro especial de estudos galegos, que está todavía disponible para quen o quera escoitar ou ver. E sen máis, paso a presentar os coordinadores do evento de hoxe, que xa poden ver na pantalla, empezando con Laura Lesta García, que é profesora no Departamento de Estudos Luso-Hispánicos no Middlebury College en Vermont, nos Estados Unidos. Na súa investigación, Laura traballa sobre a relación entre o humor e a historia en Galicia. Publicou en revistas como Bulletin of Hispanic Studies ou Romance Notes e coeditou con Daniel Amarelo un dos libros que presentase hoxe en Playbéricos, co título Beyond Sentidiño, New Diasporic Reflections on Galician Culture, editado en Routledge o ano pasado. Laura está traballando no seu primeiro libro monográfico, Tes moita retranca, humor, Humor, History and Identity in Galicia. Es un placer estar aquí. Te paso a presentar a Daniel Amarelo, que traballa no seu doutoramento en Sociolingüística Crítica na Universitat Oberta de Catalunya, en Barcelona. Desde setembro de 2024 ensina portugués no Sistema Público das Escolas Oficiais de Idiomas na Xunta de Galicia. Ten publicados moitos ensaios e libros e é coeditor con Laura Lesta García do libro que presentan hoxe en Playbéricos. E vou dicir o título outra vez, entre outras cousas, porque é un título tan bo. Beyond Sentidiño, New Diasporic Reflections on Galician Culture, editado en Routledge o ano pasado. Benvidos a todas e todes. Estamos desexando escoitar sobre as vosas publicacións. Deixo xa a palabra entón aos nosos coordinadores, Laura e Daniel. E moitas grazas por organizar este evento. Nada, pois en primeiro lugar, moitas grazas a vos, a Esther, a Santi, non, por crear este espazo de Playbérico, xa fai 5 anos, lembrome que foi unha iniciativa que saiu da pandemia, non, o sea, de colaborar, acórdome de asistir a ese primeiro evento de estudos galegos, non, que se fixo viral, non podemos dicir, non, para o noso campo de estudo, non? Entón, bueno, pois fainos moita ilusión a Dani e a min poder estar organizando como esta segunda parte, non? E agradecervos tamén por cedernos este espazo para no día de hoxe pois compartir de xeito colectivo e tamén de celebrar, non, esta publicación destos libros, non, que supoñen pois esas novas aproximacións aos estudos galegos que foi como titulamos, non? E bueno, estas novas aproximacións que son desde diferentes puntos de vista, desde diferentes campos, como son a historia, a sociolingüística, a literatura e os estudos culturais, non? E tamén quero agradecer moito ás autoras, non, que cantas convidei, pois foron como moi agradables, todas demostraron moito interese, así que, bueno, moitas grazas a elas por participar, non? Daniel máis eu encargámonos un pouco da organización, pero como ben dixeche, somos os coeditores dun dos libros que imos presentar, e para que non sexa tan pesado, non repetirnos, non, e repartir un pouco o traballo, eu vou facer ás veces de moderadora e Daniel vai ser o encargado de presentar o noso libro, non? E ben, entón, se vos parece, imos comezar, non, que isto é importante, e a primeira persoa a que vou presentar é a Alba, non? Alba Díaz Geada é doutora en Historia Contemporánea pola Universidade de Santiago de Compostela e na actualidade é investigadora Ramón y Cajal na Facultade de Humanidades de Lugo. Algúns dos temas da súa investigación desenvólvense ao redor do sindicalismo labrego e sobre a transformación da sociedade rural contemporánea. Hoxe vainos a falar do seu libro Unha pequena historia da Galiza rural, do 1939 ao 1982, que saleu a Través Editora no ano 2024. Cando queiras, Alba.
Pois moitas grazas, Laura, e moitas grazas a Play Ibéricos polo convite e pola posibilidade de difundir este traballo e facelo neste espazo compartido con todos estes traballos. Moi agradecida. Bueno, conto vos un pouquiño que se pode atopar nunha historia pequena da Galiza rural, 1939-1982, que en certa medida xa o propio título sintetiza o contido da obra. Trátase dun ensaio histórico que intenta recoller a mudanza da sociedade rural galega ao longo dese período, que é un marco cronolóxico que nos permite transitar diferentes momentos do que foi o réxime de excepción franquista, dende o momento da toma do poder e o punto de non retorno, pasando por un tempo de estabilización do réxime, o inicio logo do seu desmoronamento e a formación finalmente dunha nova hexemonía. É unha obra que aborda esa mudanza dando un lugar central á maneira en que foi experimentada e vivida polas comunidades rurais, a forma como políticas xerais amplas foron experimentadas e afectaron de maneira moi fonda e de maneira moi concreta e diaria as comunidades labregas, é dicir, de que forma se concretou o terror no que se asenta o regime, a fame que todas as persoas informantes sempre recordan desigualmente repartida, o tempo en que se considerou que o campesiñado debía ou ben tornar en empresario agrario ou ben nutrir unha mão de obra barata para alimentar as necesidades da industrialización de determinados territorios. En definitiva, trata de achegarse á forma na que se foi concretando a explotación de clase nunha sociedade labrega concreta, nunha formación histórica concreta, pero tamén de que maneira foi permanentemente resistida, non? E de que forma sostida as comunidades foron facendo fronte, confrontando, resistindo ás formas específicas nas que o cambio se convertía en espolio, en explotación laboral, en expropiación de dereitos ou na modificación agresiva dunha forma de vida, non? Trata de captar de alguna forma esa dialéctica histórica, non? En suma, eu diría que é unha obra que trata de ser un convite a cuestionar as narrativas liñais do cambio histórico e aprender dunha tradición teórica, que é a tradición do pensamento marxista, que revelou que detrás dese atraso aparente, en realidade o que había era formas específicas de colonialismo, de dependencia, e que axudou tamén a pensar ao campesiñado como un suxeito histórico activo e non como unha entidade pasiva ou un elemento en proceso de extinción, non? Eu, así, máis ou menos, esta sería un pouco a idea que hai detrás desta historia pequena da Galiza rural. Pois moitas grazas, Salva, a verdade que é superinteresante o que nos contaste, xa que estamos nestas novas aproximacións, non, aos estudos galegos, gustaríanos saber tamén que ofrece de novo o teu libro, non, dentro do campo, neste caso, da historiografía, podemos dicir, e un pouco cal é a motivación que está detrás da escrita deste libro. Ben, pois agradezo moito a pregunta porque me fixo pensar a cuestión da novidade, non? Eu diría que, en certa medida, non sei, ou non estou segura de se hai
se achega ou ofrece algo novo como tal esta obra, porque, como acababa de dicir, intenta ser sobre todo un convite a estudar, a aprender de unha tradición teórica marxista que é, ademais, peculiarmente fértil no ámbito historiográfico, que non é nova, non? Senón que ten décadas e mesmo séculos de historia en si mesma, non? Así que tal vez máis o libro quere igual recoñecer que existe unha tradición de pensamento moi sólida, moi constructiva, moi fértil, que ofrece unha posibilidade real de achegarnos á comprensión do pasado e á comprensión do presente dunha maneira complexa, entendendo a loita nodal que articula a nosa historia e, por tanto, non necesitamos partir de cero, non estamos sós, non estamos na nada, senón que temos un lugar moi sólido do que partir, do que aprender. A pregunta da novidade tamén me fixo pensar en que nas conversas que están dándose a partir da presentación desta obra pequeniña, que son espazos de aprendizaxe tamén moi fértiles, eu penso que unha das cousas que máis se valora da obra é a centralidade que ocupan as testemuñas, as voces das persoas, non? E tampouco esa centralidade da historia oral, nin a práctica da historia oral, nin o uso da fonte oral, é nada novo per se, porque, de feito, hai tamén unha longa tradición do uso da historia oral, boa parte dela vinculada a estas correntes teóricas que tratan de facer a historia desde abaixo, non? Pero é algo que se valora moi positivamente, tal vez porque, por distintas razóns, pode que sexa aínda máis común pensar a historia como un exercicio de recolección de datos, non? Cando hai moito tempo en que existen tradicións que nos permiten facela de outra maneira. E aquí tamén o uso da fonte oral, por exemplo, que xa digo, non é novidoso, non pretende ser un elemento de adorno ou de facer bonito, senón que as testemuñas teñen un sentido pola forza do que contan, polo que transmiten, polo contido e porque ofrecen un contraste, un complemento e unha información en sí totalmente necesaria para complementar, contrastar a información que ofrece outro tipo de fontes, non? Entón, en síntese, tal vez hai aquí tamén unha certa idea de recoñecer o traballo de toda esa tradición de pensamento que axudou a achegarse á historia dunha forma dialéctica, non? Por iso, ao final do libro, que prescinde de calquera citación, sí que se nomean tres persoas, non? O profesor López Suevos, do campo da economía, como un referente da propia tradición intelectual galega para pensar a historia e o presente de forma non lineal, e tamén outros autores, dous concretamente, Edward Palmer Thompson e Raymond Williams, que pertencen a esa tradición do marxismo na historia ou no campo da crítica cultural. E igual que non partimos de cero, na teoría tampouco partimos de cero no propio contido que recolle o libro da resistencia, non? Hai unha loita labrega que vale a pena estudar e vale a pena recordar tamén para hoxe, non? Porque non estamos na nada, senón que temos lugares aos que agarrarnos. Eu creo que esa tamén é un pouco a motivación do libro. Convidar a que sigamos facendo
historia de outra maneira, digamos. Pois moitísimas grazas, Salva. Eu sei que é unha pregunta difícil porque a veces costanos ver a propia novidade que nos podemos traer, pero o que nos conta simplemente facer este convite a repensar a historiografía galega en relación ás loitas rurais, non? E poñer en primer plano aos seus axentes, pois creo que é un aporte pois moi bonito, non? E que debe ser moi ben considerado, non? Así que moitas grazas, Salva. Pasamos agora ao segundo dos libros, o de Daniel Amarelo, que coordinamos Daniel Amarelo máis eu. Non vou volver a presentar a Daniel porque xa o fixo Santi con anterioridade. Nada, el vai falar un pouco deste libro que coeditamos que se chama Billón Sentidiño, New Diasporic Reflections on Galician Culture e que salió en Routledge no ano 2024. Cando queiras, Daniel. Ben, vou por un cronómetro porque, por si acaso, para respeitar os tempos. Como xa comentábamos, non? Laura e eu coordenamos esta actividade, tócame a min un pouco falar do libro para tamén Laura ter máis o traballo de moderación. Basicamente este libro, así como de Alba fala de cuestións de ruralidade, de luita obreira, campesiña, etc. Nós fomos a un tema que tampouco, na verdade, é especialmente original no sentido de a historia cultural de Galiza, que é a diáspora, basicamente. E que diáspora? A diáspora académica, non? Nunha conversa telefónica hai moito tempo comezou digamos, o xermolo deste libro que hoxe está publicado, que é un libro que o que fai é recoller voces de diferentes investigadoras que están no estranxeiro, algunhas galegas, outras non galegas, que levan tempo traballando sobre diferentes aspectos do que sería a cultura galega hoxe. É un libro que está, que está en inglés, mas que non recolle só voces de investigadoras que están, por exemplo, nos Estados Unidos e no Reino Unido, que son países que teñen moita tradición de estudos galegos, senón que recolle persoas que están traballando en universidades de todo o mundo, incluindo tamén a lusofonía, e que teñen pensado a Galiza desde outro lugar, non? Penso que Laura e eu temos falado bastante a respecto do libro, non? Desta especie de epistemoloxías diaspóricas que nos permitiu un vernos desde fora, non? Cando estamos no estranxeiro e estamos a tentar, non, facer sentido das galeguidades e da questón da lingua e da literatura, da cultura, etc. Ese ollarnos desde fora e ter que explicarnos desde fora como que nos coloca nunha posición interesante polo menos, non? Entón aí recollemos esas voces que están traballando en diferentes aspectos e, pois como cantaban as tanxugueiras, pano corado, pano de todas as cores. Aquí para todos os gustos. Hai un texto máis de antropoloxía, hai un texto máis de varios textos de música que aliás este ano cos Letras Galegas 2025 penso que se encuadran moi ben, non? Sobre foliadas, sobre música bravú, por exemplo, sobre poéticas da infelicidade na música pop da década de 70, 80, etc. Despois temos tamén outros capítulos sobre cinema, por exemplo, e teorías queer, que é un aspecto importante. Non por acaso o Día das Letras Galegas coincide co Día Internacional contra a LGBTI-fobia, nunha belísima coincidencia, non? Pois xuntamos tamén estas perspectivas. Temos algún texto sobre tamén poesía e etnografía, sobre ensinar e aprender galego no ensino superior en Estados Unidos, sobre o encuadramento que tería o galego dentro do marco contemporáneo lusófono, sobre literatura autotraducida en diferentes autores, sobre prácticas de cultura e políticas de identidade, sobre o xacobeo, que é ese grande elefante na sala que nos aprisiona simbólica e materialmente, non? E a súa imposibilidade de crítica moitas veces, e sobre a memesfera e a cultura digital, e tamén cun encerramento, cun texto, digamos, non académico de Ángel Calbulló, que é crítico literario e curador, cultural, artístico e curador, quero dicir. Entón temos temáticas moi variadas e temos digamos, ponto inicial que foi querer xuntar a esas persoas que ás veces estamos moi atomizadas porque traballamos en estudos galegos en lugares, digamos, fora do que é a Galiza,
e o que iso tamén posibilita, que é estar fora das redes económicas, institucionais, teóricas moitas veces de referencias, non? Que impón ese corsé do campo autonomista, non? Da cultura tamén dentro do que é a Galicia interior, non? Entón, estar en contacto e estar inseridas tamén noutras tradicións culturais, noutras universidades, noutros esquemas, noutras sociedades, permitiunos de alguma maneira tamén pois tecer diferentes xenealoxías e redes que aquí de alguna forma se xuntan e que aliás non colocan o foco en aspectos tan, digamos, clásicos como pode ser pois, a literatura no sentido canónico, non? Ou a lingua no sentido máis gramatical, senón que abordan aspectos iso como a música, a danza, foliadas, cultura digital e memes, aspectos de política cultural problemáticos, entón aborda produtos artístico-culturais lingüísticos que non son tampouco canónicos de alguna forma. E que ademais tampouco, digamos que este é un traballo absolutamente pioneiro, porque hai libros de estudos galegos publicados no estranxeiro por diferentes autoras, como por exemplo Kirsty Hooper ou Benita San Pedro ou José Colmeiro, non? Entón, nos digamos que contribuímos de alguma forma con esta peza a un diálogo e un conxunto de publicacións que desde hai tempo, moitas veces en inglés, teñen feito, digamos, compendios, non? Para tamén un público internacional, non só repensarnos a nós e falar con nós e desde nós, senón tamén para o público académico internacional internacionalizar a causa galega, as súas problemáticas e as súas aos seus estadios actuais, non? Que debates estamos a ter a nivel de cultura galega, de galeguidades en plural, etc. Entón, un pouco esta é un panorama moi breve, necesariamente breve do que a publicación. Moitas grazas, Daniel. E creo que xa mencionaches un pouco, pero se podemos ser un pouco máis específicos e falar o que ofrece de novo, non? Porque finalmente ligasnos dentro dunha tradición, non? Que a dos estudos galegos internacionais, que se escribe en inglés, que, bueno, eu traballo na Academia Norteamericana, non? Moi claramente, é un pouco cal era a nosa motivación, non? Cando decidimos o contar un pouco a historia do libro, porque ao final é unha historia sobre crear redes e comunidade, non? Uh -huh. Sí, básicamente este libro eu penso que ofrece provocacións e preguntas sobre todo, non é un libro que inclúa grandísimas, digamos, respostas e teorías digamos que a explicación xa fechada sobre os desafíos, por exemplo, da cultura galega na contemporaneidade e a leitura que podemos facer de diferentes aspectos culturais, non? E lingüísticos, senón que máis ben é un pouco unha conversa. O texto é un pretexto para que haxa tamén conversas a posteriori sobre aspectos, non? Como por exemplo, o sentidiño, que foi digamos, unha noción que nos axudou a recoller eses diferentes contributos e ter un fío condutor, non? Pensar o sentidiño como algo que é a vez unha expresión popular e a vez un sistema de subxectivación e de gobernamentalidade, non? No sentido máis Foucaultiano, de que esa cousa que é tan, digamos, nativa e tan propia do sentidiño, da cautela, da predisposición para unha xenerosidade e para un silencio ás veces, non? Como iso tamén é usado polos poderes mediáticos, políticos, culturais, non? Para impor un esquema e un sistema en que só podemos de alguma forma reproducir ese sentidiño, ese sentido común. Entón, ese romper co sentido común, con ese mantra sociolóxico, con ese xesto, digamos, de reverencia, non? Cara ao outro, cara ao hexemónico, penso que pode ser interesante e que nos de alguma forma teorizamos, non? A través de diferentes produtos que son analizados no libro, como iso, literatura, música, etc., mas tamén a través de un aparato máis teórico que nos conecta, digamos, con esa posición dupla, non? Tamén de periferia, máis de cómplices con diferentes forzas a nivel colonial e mundial, de parte da hispanofonía de alguna forma e da lusofonía, como que estamos sempre entre forzas contrarias, non? E comprender esa nosa multiplicidade e esa nosa multipolaridade de forma crítica, rompendo co sentidiño, non? E con ese esquema que a institucionalidade galega di que a galeguidade e a cultura galega é unha cousa e despois vemos na práctica, nas rúas e nas diferentes propostas, non? Que vai por un outro lugar. Entón, aí nesa disonancia reverbera algo interesante, non? Que pensábamos que a través dese sentidiño se podía captar. E despois outro aspecto que continuar a falar en aspectos de transmigración, de diáspora, deste tipo de cuestións, desde unha perspectiva que foca unha parte importante, que é a
digamos, as persoas que traballan na investigación, non? Porque moitas veces sí que pensamos na migración galega históricamente ligada a un determinado tipo de profesións ou un determinado tipo de fluxos migratorios, mas é importante tamén falar de certa sangría que está a haber e que houbo moito nas últimas décadas, non? De talento galego investigador que está a encontrar lugares fora desde os que producir cultura galega e desde os que pensar a Galiza. Entón, para nós era importante nesa liña histórica da diáspora galega tamén entender e tamén aunar esas voces, non? Porque non temos unhas forzas políticas nin un conxunto institucional que vele porque a xente que está a facer investigación no estranxeiro sobre estudos galegos teña unha rede, teña un apoio e teña un espazo, digamos, colectivo. Temos iniciativas así como a Asociación Internacional de Estudos Galegos, temos leitorados de galego en universidades estranxeiras, temos varias cousas, mas digamos que non hai unha vontade política e institucional de xuntar isto, entón nós digamos que colocamos máis unha pedriña para xuntarnos, para discutir a Galiza e para encontrar un espazo simplemente tamén de comunidade afectiva, non só académica, que tamén, senón unha comunidade afectiva que, digamos que nos une esa visión externa da Galiza, de alguma forma. E iso xa, creo que xa cheguei aos 4 minutos, ou xa me pasei, entón non quero ocupar máis. Perfecto, moitas grazas, Dani, non, pola presentación do libro, ca que concordo totalmente, non? Gústame esa idea do texto como pretexto, non? Porque finalmente esta presentación tamén é os libros como pretexto para crear precisamente esas comunidades afectivas. É un recordatorio que despois imos ter un pouco de tempo para preguntas, comentarios, entón as persoas que nos están vendo, se queren facer algún tipo de comentario no chat, pois será super benvido para seguir con esta discusión. É o turno agora de María Reimóndez, non? Ela é doutora en traducción e interpretación pola Universidade de Vigo. O seu traballo é de sobra coñecido, non sería imposible para min citar, non? É só comezar a citar todas as súas obras, non? Porque ela, bueno, pois é escritora, é tradutora, é investigadora independente, non? E a finalidade do seu traballo, como ela ben explica, e aquí vou na citar, non? Di, é poñer no centro as voces que as hexemonías empurran ás marxes, non? E gustoume moito esa cita porque creo que é unha liña común, non? Que están en todos os libros dos que estamos a falar. E hoxe vai nos a presentar o seu ensaio A Casa do Amo, un análise do discurso colonial e racista na literatura galega que publicou a editora Xerais no ano 2024. Pois cando queiras, María, un placer terte aquí con nós. Moi ben, moitas grazas, boas tardes. Para min é un pracer estar aquí hoxe acompañada de distintas voces e tamén de outros libros que creo que ao final imos creando pois, unha sementeira que é interesante. Eu son un pouco unha outsider en certo sentido porque é certo que son doutora en traducción e de aí parte tamén este libro do meu traballo na traducción decolonial e feminista, mais non estou no mundo académico como tal, é dicir, eu non traballo na universidade, senón que son traductora e intérprete autónoma, e o meu traballo de investigación, eu sempre digo que unha especie de hobby que cultivo e tamén unha maneira política de estar en sociedade. E de aí, digamos que parte tamén o principio da Casa do Amo, parte da idea, parte da cita de Audre Lorde, non? De as ferramentas do amo nunca desmontarán ou desmantelarán a casa do amo, é parte da idea ou da pregunta de quen é ou que é a Casa do Amo cando falamos de Galicia. A miña intención con este libro, aparte de fornecer cunhas bases sobre teoría decolonial, que penso que en lingua galega son bastante difíciles de atopar, porque sempre temos que acudir a fontes moi dispersas, pois, como dicía, aparte de ofrecer de maneira sintética, pois cal é unha panorámica, digamos, dese corpus diverso de teorías que aparecen en distintos lugares, pois tamén era centrar o debate non nos usos que habitualmente se lle dan á teoría decolonial en Galicia, que foron sobre todo para explicar a situación, digamos, de non hexemonía de Galicia con respecto a un Estado. Claro, para min esta é unha visión sumamente problemática porque esas teorías non foron desenvolvidas para explicar iso, senón para explicar a outra parte da identidade galega, que eu sempre concibo como un gonzo, é unha hexemonía e unha non hexemonía ao mesmo tempo, a relación que Galicia establece
coas as súas outras tanto dentro do noso territorio como sobre todo a través das relacións coloniais que se estableceron, pois ademais no noso caso tamén como gonzo, a partir de dous estados colonizadores, o Estado español e o Estado portugués. A partir de aí, este é un libro que non busca tanto afondar na parte histórica, que a min non me corresponde, só dar así unhas pinceladas. E a partir de aí, como dicía, a intención do libro é analizar como ese discurso colonial foi desenvolvido e mantido no literario, tamén tendo en conta a importancia que ten a literatura para o desenvolvemento da identidade nacional galega, non, e da súa historia. A partir de aí, pois tracei unha serie de marcos para analizar, non? De que maneira ese discurso colonial pode estar presente. Sí que no libro intento deixar moi claro que a análise que fago de moi distintas obras, son de moi distintos períodos, non é un análise dos exemplos máis sobranceiros, nin dos exemplos máis significativos, senón que son simplemente textos que foron aparecendo ao longo da miña vida como lectora ou da miña vida como estudosa ou como tradutora, e que o que fan é dar a ver o síntoma, non? E que sen telos que buscar así con moita énfase, atopamos exemplos, por exemplo, do orientalismo, non? Esa visión, esa proxección da que nos fala Eduard Said, desa outra oriental que vive perdida no tempo. Bueno, pois temos textos tanto os da xeración Nós como os de Vicente Risco, por exemplo, a textos moito máis recentes, a exotización, pois todo o tema da animalización, por exemplo, dos corpos, en particular das mulleres negras, co exemplo bastante lamentable de Florencio Delgado Gurriarán, que cando empecé a escribir o libro, pois era nada máis unha especie de nota pequeniña e que tiven que ampliar cando a Real Academia Galega, por motivos que a min aínda se me escapan, decidiu dedicarlle o Día das Letras a unha persoa que realmente lida dende esta óptica resulta como mínimo problemática. Despois, claro, toda a análise do tema da migración, do exilio, as relacións coas Américas, onde esa retórica das galegas e sobre todo dos galegos que emigraron como héroes impide ver moitas veces as relacións tamén de poder que se foron establecendo e que compra analizar. E isto está moi presente, claro, nunha grande variedade de obras da literatura. En calquera caso, o obxectivo do libro, e por iso tamén engade unha parte a maiores que ten que ver cos exemplos, digamos, en positivo, de obras que sí son capaces de actuar dunha maneira crítica, dende unha óptica decolonial e como afondan na representación da outra para incomodarnos, non? Pois como dicía, o obxectivo final deste libro tamén é facernos reflexionar sobre como é posible construir unha Galiza na que todas as persoas, non, as persoas racializadas, un proxecto político no que todas as persoas racializadas e de fora das nosas fronteiras poidan existir, non? A importancia que ten se queremos que o galego, que a nosa literatura, a nosa identidade sexa plural e acolla nesa casa a todo tipo de persoas, pois primeiro temos que analizar que tipo de autoimaxe fomos formando a partir da negación, non? Moitas veces da humanidade das nosas outras e como só a partir de aí pois podemos comezar a establecer outro tipo de relacións no literario, no social e en todo tipo de aspectos. Perfecto, moitas grazas, María. E creo que xa dixeches de algunha maneira, pero gustaríanos que foses un poquinho máis específica e nos falaras da novidade do teu proxecto que está ofrecendo o panorama do estudo da literatura galega, por exemplo, e un pouco cal era a túa motivación, non? Pois eu penso que o interese que suscitou este libro creo que xa dá conta da novidade do enfoque, por suposto todo ten as súas bases, non nada podemos dicir, como xa comentaban anteriormente, non que sexa algo totalmente novidoso, para nada, pero penso que sí que o que suscitou interese se cadra, pois foi poñer por escrito cousas que sí que están máis nos movementos sociais ou que están máis noutros espazos da nosa colectividade, pero que non se sistematizaran e non se aplicaran especificamente ao literario, non? E a partir de aí, pois penso que é un libro que suscitou interese, cousa que queda de manifesto no feito de que o libro esgotou a súa edición moi rapidamente, nos poucos meses, e tamén para min era importante utilizar a miña posición dentro do sistema literario e cultural galego
para falar de cuestións que ao mellor a outras non lle serían tan doadas. Esta era unha hipótese que eu manexaba dende o principio, que para min sempre é moi importante darlle a volta ao privilexio, non? E utilizar o privilexio que poidamos ter para facer algo, non? Transformador. E como dicía, esta sospeita pois reafirmouse cando comprobei que por primeira vez na miña historia como autora, a editorial que a miña casa, digamos, non, Edicións Xerais, pois tomou a decisión, por motivos que a editora terá que explicar, de non reimprimir este libro. Co cal neste momento pois o libro non está accesible, pero estará, porque este é un traballo de semente. E efectivamente, pois como vemos, a Casa do Amo ten os alicerces bastante ben afondados, pero nós temos a capacidade, eu tamén falo no libro de que somos como a auga, non? A auga ten esa capacidade, non podemos construir as nosas casas sobre ríos, porque ao final acaban con elas, temos que construir a casa nun lugar seguro para todas. E ese era, pois, tamén parte da motivación, non? De facer este traballo que, como dicía, pois eu non estou nun espazo académico, non teño un salario académico, son traballos que se fan dentro do compromiso político, pero que para min son fundamentais e tamén no material. Este é un libro no que eu cedín os dereitos á Casa Luandé, que é un proxecto de persoas racializadas de Compostela, porque penso que está ben facer o traballo académico e os estudos, lóxicamente, pero estes só poden ser relevantes cando teñen tamén unha trascendencia política, cando somos coherentes, non? E non caemos no perigo do extractivismo epistémico, que é algo que a min me preocupa dende sempre, que procuro ser pois, o máis honesta posible nese sentido. Non? Entón, a idea é pois que este libro permita, sobre todo, crear interese nunha temática que espero que pois outras investigadoras e investigadores despois recollan xa dentro do espazo académico que dá un tempo non máis luxoso do que eu podo dispoñer, non? Pois que poidan afondar nalgúnas destas cuestións que eu simplemente quixen poñer sobre a mesa e no espazo público para que formen parte dun debate que para min a día de hoxe, máis tendo en conta o clima político no que nos atopamos en Europa e fora das nosas fronteiras, é máis urxente ca nunca, non? É un libro que nace co obxectivo tamén de ser pois semente de alianzas e de empezar a relacionarnos con outros lugares, que é algo que está moi presente, como dicía antes, no meu traballo como traductora e como teórica da traducción, dende outras bases. Iso é o que se pretendía, non, con este texto. Pois moitas grazas, María, non, por explicarnos tan ben e realmente por usar o teu privilexio deste xeito. E a lectura do teu libro fainos revisitar o noso propio privilexio tamén, non? E pódenos incomodar, e desa incomodidade ten que xurdir algo, non? Eso é super importante, non? Para os lectores, non? Que sempre parece que con estos temas se preguntamos, bueno, hai autores racializados dentro da literatura galega? Non, non hai, non? Bueno, non é que non haxa, é que non forman parte de certo sistema, non? Entón é moi importante, pois, poñelos en valor, falar deles, non? E darlles voz a esas persoas. Así que moitas grazas, María, por facernos revisar o noso privilexio, non? Que me parece un tema moi importante. Na vos. E por último, non, temos a Reyes Rodríguez Rodríguez, ela é doutora en Lingüística pola Universidade de Vigo, e na actualidade é investigadora colaboradora do Instituto da Lingua Galega na Universidade de Santiago de Compostela, onde forma parte do equipo do proxecto do Atlas Lingüístico Galego debido á súa formación na área da sociodialectoloxía. E hoxe vai nos falar da súa monografía A Limia Baixa, onde o mundo se chama en galego, que saíu publicado no Servizo de Publicacións da Universidade de Vigo tamén no ano 2024. Cando queiras, Reyes. Hola, boas tardes a todos. Laura, é un placer e moitísimas grazas por contar comigo. É un placer estar ao lado, ao beiro de todas estas persoas. Así que nada, eu vou falar da miña monografía, unha pequena semente tamén que con ela quixen ter o propósito de darlle luz á situación sociolingüística que temos na Limia Baixa, non? Estamos aí ao sur da Galicia, ao suroeste de Ourense, concretamente por situarnos un poquinho máis nos concellos de Entrimo, Lobios, Lobeira, Bande e Muiños, e quixen, pois, neste libro traer a voz dos máis novos, directamente dos adolescentes, contar un pouquiño cal é a situación deses lugares en relación coa lingua. Non, recentemente todos coñecemos eses datos desa emerxencia lingüística que
sacou, que publicou o IGE sobre o uso do galego, non? Na mocidade. Entonces eu quería tamén pois visibilizar a situación de algúns outros, de algunhas outras noutros contextos, e sobre todo pois reforzar e valorar tamén estes perfis diferentes. Para min era moi importante esta parte, non? Neste libro que poderedes atopar, pois hai varios capítulos, nun deles comezamos pola descripción da terra e da xente. Non podía faltar unha pequena situación que ocorre nesta área, nesta comarca, non? A realidade na que vivimos todos os días, para poder entender tamén que é o que pasa, pois, por exemplo, co portugués, porque temos un contacto con Portugal diario. Son concellos que se atopan a escasos kilómetros, a menos de 10 kilómetros de Portugal, entonces pois temos unha realidade lingüística pois tamén moi particular, non? Noutro dos capítulos, pois sí que xa me centro directamente no contacto das linguas, como vos comentaba, pois a vida destes rapaces xira en torno ao seu galego, a súa variedade, tamén o galego estándar que entra pola escola, polos medios, como todos sabedes, ao castelán e ao portugués, non? Entonces un pouco aí podedes atopar pois cale esa situación na que estes mozos e estas mozas pois viven a diario. As actitudes sociolingüísticas que tamén me interesaban incluir nesta monografía. Somos coñecidos a nivel dialectal por ser unha área dialectal na que temos dous fenómenos potentes que mantemos, que son o fenómeno da geada máis o das sibilantes sonoras. Temos esa particularidade cando se nos escoita falar. Entón, pois, eu tamén quixen preguntar polo nivel de compromiso que teñen estes mozos, non? Por exemplo, pois se está estigmatizado, se non está estigmatizado este tipo de pronuncias, a que niveles e que opinións atopamos entre eles. Entonces, pois tamén quixen darlle un pouquiño de realidade a esta fala a través das súas voces. Xa vos adianto que atopeime cun forte compromiso por a querenza de reivindicar esta súa identidade, non? Que aqueles directamente se identifican, e, sobre todo, deume moitísimo xogo para coñecer os dous lados, non? Pois quen ten geada, quen non a ten entre eles, como se nomean, como se describen entre eles, e isto parecíame tamén moi interesante. Despois podes atopar un capítulo que en si é a cerna de toda a investigación, onde fago un análise do futuro social e do futuro lingüístico a través desta mocidade. E aí pois atoparedes varias reflexións. Eu para peneiralas a algún nivel, pois quereinos en 3 bloques. Por exemplo, o uso do galego e do castelán, non? Cal é a situación da lingua inicial, a lingua habitual desta xente cando hai un cambio de linguas motivado porque, por outra banda, pois quixen preguntarlle sobre o seu futuro, non? Para min é moi importante saber como se ven eles e que vai pasar cando saen á cidade, non? Igual que me pasou a min, aínda que vivíamos un pouco illados por a nosa situación, que vai pasar cando saen estudar, cando saen traballar. Entonces, coñecer estas ideas e reflexionar sobre elas tamén pareceu interesantes. E despois, como non, xa por de formación profesional, quixen preguntarlles por a súa opinión sobre a súa variedade dialectal e como eles a perciben. A maiores tamén incluín un pequeno capítulo porque non atopaba moita información sobre a pandemia, non? En relación ca lingua, é dicir, como puido influir a pandemia, esa situación de illamento nun contexto onde case o 80% dos mozos son galegofalantes na súa vida diaria, cos amigos, na súa casa. Que aconteceu con isto? Pois a verdade é que xa vos adianto tamén que houve un pequeniño aumento da presenza do galego nas redes, no WhatsApp, por exemplo. Entonces, pois, tamén fago aí unha pequena análise sobre esta situación. E xa, por último, pechei esta monografía, así como un pequeno capítulo complementario que me parecía como un capítulo máis persoal, onde quería darlle un poquinho máis de voz tamén ao resto das xeracións, non? Tamén os adultos, os maiores, como perciben a situación que temos do galego neste momento, no que é un discurso que aparece nas casas, en moitísimas casas, porque vemos na tele, aparecen estes datos a diario en moitos xornais. Entonces aí fixen unha pequena investigación máis
centrada nun concello onde puiden chegar a un número bastante representativo de informantes para coñecer as súas actitudes e a opinión. Por exemplo, me parecía moi interesante enfocalo por exemplo, a nivel das diferenzas políticas, non? Hai unha relación das linguas, o portugués, que acontece non nesta zona fronteiriza en relación pois, coa política, coas ideoloxías, as imposicións lingüísticas que ven dun lado e do outro, pois un pouquiño este debate. Nada, este é o que máis ou menos podedes atopar. Encantaríame que nos coñecesen pois, máis alá dos nosos límites, por iso quixen facer esta pequena monografía. Moitas gracias, Laura. E indirectamente, Reis, xa contestaches as preguntas, pero igual quero xa facer como para facer máis explícito, non? Cal é a novidade que aportas ti ao campo da sociolingüística, neste caso, non? E tamén cal era a túa motivación? Pois eu creo que a novidade que, bueno, primeiro de nada é unha zona, unha área da que non existen este tipo de reflexións, de descripcións, non xa. Así as primeiras cousas que atopei foi alá polo 1938 con Hans Karl Schneider, que sí que fixo este lingüista alemán veu a nosa zona que trouxe Joaquín Lorenzo, sí que temos unha pequena introducción moi interesante de cal era esa situación a nivel social en relación coas linguas nesta zona de contacto entre linguas, pero despois nunca se chegou a afondar tampouco na realidade diaria, na realidade cotidiana. Entón, creo que iso que sí que é un punto novidoso para contrastar ou para comparar con outros estudos de outras áreas. Creo que tamén é importante e novidoso que sexa a mocidade, a voz da mocidade a que está na que directamente se centra o libro, e non sexa pois nos maiores, nin nos adultos exclusivamente, senón nesta mocidade que directamente podemos dividir case en dous tipos de mocidade, non? Estes máis noviños que chegan aínda de 14, 15 anos e xa os que xa van madurando de algún xeito máis esas ideas, esas reflexións, por exemplo, metalingüísticas, nas que creo que son cando realmente empezan a aparecer este tipo de, ao mellor, atrancos ou non por como falo, que debo falar, ou o día de mañá cando marche a unha cidade, se é que teño que marchar, pois onde vou situar o meu galego ou ata onde o quero situar. Entonces, tamén me parece importante facer esa reflexión desde a voz deles mesmos e non dende afora. Son traballo con datos actuais, teño datos dende 2020 a 2023, entón, pois, creo que iso que tamén é unha novidade, isto creo que sería o que podo achegar como máis novidoso. En canto á motivación, pois eu tiña moi claro que quería que a xente destas áreas rurais, ao mellor non tan rurais, pois que sinta tamén teña ese reforzo desa súa autoestima, que sinta un pouco como orgullo, o que fan é que saiban que son importantes, é dicir, dicirlles directamente que o que están facendo ben, non? Porque realmente os datos que podes atopar neste libro pois son moi esperanzadores, rondamos o 70 ou 80% de galegofalantes, incluso a situación actual, pois este tipo de concellos, este tipo de zonas de áreas, sobre todo en Ourense, están recibindo moitísima xente estranxeira, non? Que necesitamos xente nova, xente con nenos para que non nos pechen as escolas. Isto é a realidade que temos. Entón, realmente esta xente chega a esta situación, a estes lugares, e atópanse cunha porcentaxe moi alta de galegofalantes que os acolle e que incluso pois, chegan directamente en pouco tempo os nenos a falar galego perfectamente. A semana pasada estiven ali nun cole, era increíble como rapaces que levan dende setembro nese cole, pois estaban cantando ali e falando en galego sen ningún problema. Entón, creo que iso que hai que premiarlo de algún xeito. Quería que fose pois, a través deste libro.
Pois moitísimas grazas, Reyes, por falarnos con tanto entusiasmo deste proxecto e tamén por ese traballo que faz de concienciación e de reivindicación lingüística. Se, como ben dis, está centrado pois, na zona da línea baixa, non? Pero eu creo que ese traballo para calquera dos lectores que o leamos e que seamos galegofalantes doutra zona tamén nos serva a nós como para con esta idea do apoderamento, non? De dicir, jo, pois, se esas trazos lingüísticos desa zona son importantes, os meus tamén, non? Entón, creo que, aínda que este centrado pois, nun espazo moi concreto, creo que se pode abrir e que ten unha mensaxe moito máis universal, non? Así que moitas grazas por ese traballo. Bueno, ata aquí chegaron as presentacións. Moitas grazas ás colegas. Creo que foi fermoso realmente escoitarvos, falar dos vosos libros, reflexionar, non? Tamén sobre as vosas motivacións, porque ao final sempre escribimos e cando escribimos por algo e moitas veces non o falamos e non comentamos, eso é algo moi importante, non? Creo que todos os traballos dialogaron moi ben, aínda que traballamos en campos moi diferentes, en áreas de estudo moi diferentes, dialogan moi ben porque creo que todos os libros, a súa intención é dar voz ás persoas que tradicionalmente non teñen voz dentro da Galicia institucional, non? Así que moitas grazas por compartir estas novas aproximacións aos estudos da cultura, da historia de Galicia, non? E por pensar entre todas novas formas de achegarse á nación galega. E con isto, bueno, pois remataríamos. Agora temos tempo para preguntas do público, tamén se as propias autoras queren facer algún comentario, algunha reflexión, pois nada, supoño que aquí pasolle xa a Santi e a Esther, non, os mandos de novo. No hablo gallego, lo podría intentar, pero no sin hacer el ridículo, así que mejor lo dejamos. Pero antes, igual por romper el hielo, porque yo, o sea, es un área que me queda lejos de los, yo no hago estudios gallegos, pero realmente me ha parecido muy interesante y bueno, unos libros maravillosos, ¿no? Pero me interesaba un poco saber para también pensar un poco los estudios ibéricos y los estudios catalanes y sobre todo me ha llamado la atención en el libro de Daniel y Laura, vuestra introducción la llamáis intro action. Y entonces quería un poquito que me comentarais o que pensemos un poco, la pregunta va dirigida a vosotros dos en particular, pero también podéis los demás comentar algo al respecto. ¿Cuál es o sea, cuál debe ser en este caso nuestro papel, ¿no? Como investigadores o como escritores de libros, ¿no? Que van dirigidos a un público? ¿Cómo situáis en ese sentido y cuál es la acción que debemos desarrollar, ¿no? O sea, y aquí me imagino que es un planteamiento que tenéis muy claro, ¿no? A la hora de no solamente introducir o no solamente crear un marco teórico, epistemológico para plantear el libro, sino que también lo veis como un plan de actuación, ¿no? Entonces aquí me gustaría un poco que me comentarais o que nos comentarais este posicionamiento que claramente se ve en el libro de Daniel y de Laura, pero que igual también lo planteáis vosotros de alguna manera, o vosotras como autoras en vuestros libros. Sí, por exemplo, bueno, Daniel, empezo eu despois se queres comentar algo. Por exemplo, para mí, bueno, traballar na introducción con Daniel para min foi super importante, non? Porque dime conta da miña propia posicionalidade, non? E que eu escribo dende a diáspora sobre Galicia, non? O feito de traballar na Academia Norteamericana e xa tratar temas galegos, a mí pareceme como unha forma de activismo de algún tipo de xeito, non? Porque ao final todos os que traballamos fora estamos en departamentos de español e portugués, ou de español, ou de Romance Languages, non? Entón, o feito de traballar nunha cultura tan minoritaria e minorizada e cunha lingua como o galego xa supón pois, un feito, algún tipo de activismo cultural, non? E no meu caso tamén eu intento moito facer como moito activismo lingüístico nese sentido e, por exemplo, en foros como MLA, non? Que donde o inglés e o rei, pois eu no último MLA eu presentei en galego, non? Porque razonaba e dicía, bueno, é que nunca tiven unha persoa monolingüe do inglés nas nosas mesas, non? Porque teño que eu amoldarme o inglés cando realmente ningunha persoa monolingüe. Ao final o noso público son outras persoas galegas, outras persoas do Estado español, outros colegas latinoamericanos, non? Que nos defendemos perfectamente e que hai unha comprensión en diferentes linguas, non? Entón, eu creo que esa idea da intro action, non? Esa idea de que nós tamén nos vemos como
como suxeitos desprazados, non? Para min é moi importante ter eso en conta, que neste libro non só falamos desde unha posicionalidade moi clara, non? Nós tamén somos o suxeito de análise, e moitas veces cando se fala sobre a migración galega, que, bueno, é un dos grandes temas, non? Sempre se fala como dende dentro cara fora, non? Como son os migrantes galegos? Cales son as actitudes dos migrantes galegos, non? Todos temos que ter esa morriña, temos que querer volver, temos que ter esta saudade, estar desesperados, e non, hai outro tipo de maneiras de vivir a migración, de maneiras de vivir a diáspora. Eso parecíanos como super importante. E no caso deste libro, agora que eu estou escribindo unha monografía, aínda que a miña monografía é sobre historia, humor e identidade en Galicia no século XX, eu escribo dende esta posicionalidade, non? E cando estaba escribindo a proposta do libro, claro, che preguntan, por que escribes este libro, non? Pois era por iso, non? Porque eu hai contextos da identidade galega nos que non me sinto representada, e entonces intento estudalos e fago a través do meu traballo, non? Bueno, non sei se che respondín ben á pregunta, pero, bueno, é un pouco, non, como eu vexo esta idea da introaction, e que para min foi algo super importante para o traballo que estou a desenvolver agora, que, aínda que parece que non está relacionado, para min está todo perfectamente ligado, non? Hai unha pregunta no chat de Benita San Pedro para María. É sobre plans de reedición do teu libro, da Casa do Amo. Dice que é un libro moi necesario e que precisa de circulación. E tal vez tes noticias, non, María? Pois si, o libro vai seguir circulando en breve, pois xusto hoxe tiven así unha noticia un pouco novidosa, e o mellor cambia a planificación, que era facer unha autoedición, pero sen dúbida o libro vai seguir circulando, entón darei cumprida a conta, e esperemos que en breve xa pois iso, do texto, que volve a estar dispoñible. E grazas polo comentario. Reyes, eu pensaba tamén en preguntarte como foi a interacción coa xente xove, no? A hora de interactuar con eles, entendían o proxecto, como foi a experiencia do field work, digamos, do traballo de campo. Pois sí, pois a verdade é que creo que é o mellor, é a mellor recompensa que ten sempre estes traballos, non? Porque de comezo como que estaban un pouco a expectativa de que iba a pasar co que nos me estaban contando, e que me estaban describindo, porque ao final conseguín máis ou menos chegar case a 140 persoas, que é decir, para o número de xente nova que hai ali, pois sí que quedei moi contenta, pero despois como que eles mesmos iban collendo xa protagonismo, e xa eran eles os que me facían moitas veces as preguntas, ou incluso se atrevían a dicirme, pois, ti o que falas é desta maneira, ou eu encantadísima de que me dixeran isto, non? Pero como unha das preguntas, recordo que iba enfocada a como falan os de tal concello, non? Porque evidentemente eles coñecen, porque estudan nos seus libros de texto na secundaria, non? Que donde hai geada, donde non. Entonces, pois, ao final fíxose moi divertido, pois coñecer da súa boca, que foi, e por iso é algo que me interesou moitísimo, os exemplos que eles me puñan de, pois, que en Entrimo falase, ou en Lobios, atrevíanse incluso a dicirme o grau de galés aportuguesado, dicir, saíron aí moitísimas ideoloxías, moitísimas identidades cruzadas, por chamalo de algún xeito, que creo que van bastante atinadas. Entonces esas reflexións mesmas, donde ao final conseguiron chegar eles, pois foi moi proveitoso. Certo que é unha gozada pois ter esta xente, e o día que puiden presentar o libro no meu concello, quixen facelo de primeira salí, pois velos a todos foi unha gozada. A verdade foi un placer, esgotáronse todos os libros que a librería levaba, e como que puiden pechar ese círculo, non? De estar nas súas aulas, preguntando e dedicando o seu tempo nas súas casas, a de repente verse aí escritos, aínda que non con nomes evidentemente, pero creo que para eles que tamén foi un reforzo, e quedei contenta. Grazas, Santiago, grazas pola pregunta.
No, pois non sei se tedes algunha pregunta máis entre vos. Aquí no chat parece que non hai máis preguntas. Seguro que a xente pode mandarvos emails ou ponerse en contacto con vos se ten máis preguntas. Eu só quería recordaros a todos, todas, que na página web de Playbéricos, playbéricos.wordpress.com, ten os enlaces para se alguén quere adquirir os libros, incluído o de María, que o actualizaremos cando chegue o momento. E todos os demais eu penso que están esgotados algúns, ou non sei, Reyes, decías que os teus están tamén esgotados, ou... Xa volveron faceros, xa sacaron Ah, moi ben. outra tirada. Grazas. Entón, poden ir a playbericos.wordpress.com e dende ali poden facer clic e adquirir os libros para as bibliotecas ou para uso personal. E xa con isto, grazas de novo a Daniel e a Laura por a organización. Eu penso que foi un especial moi especial, porque é moi diverso. Tivemos estudios culturais, historia, sociolingüística, raza e literatura. A verdade é que quedou moi ben. Así que noraboa a todas. Grazas por participar e por confiar en Playbéricos, pero deixo a palabra a Esther para que despida e anuncie o próximo evento. Grazas. Bueno, muchísimas gracias de nuevo a todos. La verdad que para mí ha sido un placer escucharos a todas. Muchas gracias. Reitero los agradecimientos a Daniel y a Laura por organizar esta sesión y por moderarla, y a todas las demás que habéis participado, porque realmente ha sido muy bonito escucharos, y además hacerlo en gallego. Nada, simplemente yo quería recordar, ¿no? Ahora que estabais hablando al principio, que va a hacer 5 años que en breve vamos a celebrar nuestro 5.º aniversario. ¿Quién lo diría, ¿no? En aquella época que acabaríamos con una iniciativa con una trayectoria tan larga y que ha presentado ya hasta la fecha más de 150 libros que podéis encontrar en nuestro blog, y que además tenemos una base de datos en la que donde podéis buscar y encontrar todos estos libros organizados por temáticas, así que os animamos a consultarla. Y bueno, también aprovechamos, ¿no? Nos podéis seguir por las distintas redes en las que estamos, como Blue Sky, Instagram y YouTube, entre otras, y en todas las plataformas de podcast. Y sobre todo yo lo que quería para cerrar ya este evento es comentaros que en septiembre, el día 5 de septiembre, probablemente, ya tenemos la fecha palabrada, pero sería por esas fechas, seguramente el 5, como decía. Tendremos nuestro próximo evento, que será un evento híbrido que celebraremos online, pero también desde Santiago de Compostela, precisamente, una casualidad grande en este caso, porque será un evento que tendrá lugar en el marco de la conferencia anual que celebra la ACIS, la Association for Contemporary Iberian Studies, que este año tiene lugar en Santiago de Compostela, del 3 al 5 de septiembre. Y tendremos la suerte nuevamente de colaborar con ellos, ¿no? Por tercera vez, creo, si no me equivoco, será la tercera edición que hacemos que hacemos un Playbéricos, dijéramos, híbrido en esta conferencia, así que será un placer volveros a encontrar a todos. Os daremos los detalles de los libros que vamos a presentar en breve, y nada, pues agradeceros nuevamente el haber estado aquí, el haber presentado vuestros libros, y esperamos veros muy pronto desde Santiago. Muchas gracias a todos y a Os todas. recuerdo solo una cosa, que es que este evento está disponible inmediatamente en streaming, en YouTube, pero también a partir del lunes en formato podcast y en cualquier plataforma de podcast. Si buscáis Playbéricos, nos encontráis. Gracias de nuevo.